Algúns pregúntanse na súa intervención se se tratou de unha intervención dada ou se se tratou de unha intervención espontánea. Calquera dos ali presentes, que sí que estaban presentes, outros non, outros falan de referencias e de oídas, poderon comprobar que tratase dunha intervención espontánea, improvisada, non premeditada, co fío documentado polo presentador do acto, de significación previa de determinadas circunstancias. Unha intervención que o que buscaba era ensalzar a figura da muller, dando un especial valor e mérito ás mesmas. En ese senso, discurriu toda esa intervención. Intervención de máis de 10 minutos de relatorio, de posta en valor do papel da muller, e na que nun momento da mesma faise referencia a un chiste, para darle un carácter desenfadado e para darle un carácter informal ao acto, utilizando, en algúns casos, incluso a retranca galega para que alguén poidese interpretar no sentido en que pretendía expresarse. Referencia a un chiste que non busca nin a mofa, nin o menoscabo, nin moito menos a denigración da imaxe da muller, que quede claro, señor Seixas, sino que pretende acreditar que son capaces de cobrar o milagre de facer moitas cousas que os homens non somos ben. Se pronunciou que esa era a intención, advertindo xa na intervención non cortada, sin determinados fragmentos, como acaba de ler o señor Laque, advertindo xa na intervención de que non se malinterpretase e pedindo disculpas de antemán por facer referencia ao mesmo. Por tanto, sabendo que durante toda esa intervención faise referencia ao avanzado na incorporación da muller ao sufragio universal desde os anos 30, no papel de mulleres tan relevantes como Clara Campoamor, como Emilio Pardo Bazán, como Rosalía de Castro, Concepción Arenal, e facendo tamén referencia ao feito de que, ao igual que se considera o 8 de marzo como Día Internacional da Muller ou da Muller Traballadora indistintamente, e dicindo que a muller ten un papel fundamental vinculado ao traballo, ben sexa no plano profesional ou ben sexa no plano familiar. E así, durante toda a intervención na que se homenaxea a unha mariscadora logo de máis de 46 anos de trayectoria profesional. Alguén, salvo os que teñen unha intención moi clara, alguén pode pensar que nun acto que se celebra as mulleres e logo de unha exposición de varios minutos elogiándoas tanto no aspecto humano como no aspecto profesional como no aspecto persoal, ter algo para ofender a non señores. Eso solo quen queira tergiversar e quen queira manipular a realidade e retorcela hasta tal punto que intente buscar o descrédito de alguén, pois salvo esas persoas, salvo aqueles que agochados brazos na butaca gravan a intervención e asesorados por outros que son especialistas en montar circos mediáticos, pois salvo eses e o resto da xente que estaba ali presente non interpreta así. E algún señor Seixas, como vostede, que estaba presente, non marchou naquele momento porque entendeu o contexto no que se estaba facendo esa referencia e outros moitos ali presentes, porque para nada se buscaba esa mofa, nin esa, digamos, a figura da muller. O que se buscaba era algo ben distinto. Pero, ainda así, eu recoñezo o erro e recoñezo a torpeza de ter feito referencia a un chiste, porque é evidente que cando as cousas se queren sacar de contexto en esta actividade parece que algúns utilizan un tema como unha referencia a un chiste para montar todo este lío, pois é evidente que non é afortunado. E quizás o meu erro está en non prever que se poidera utilizar dese xeito. Eses que sí poden pensar que se fixo con ese ánimo que o resentimento de algúns chega ao plano persoal e consideran que todo vale en política. Ainda que eu considero que no seu foro interno saen
e os que coñecen a Santiago Freire, os que me coñecen, non lles van a creer e que moito menos van a creer que o fixera con esa intención. Non é que recurre a manifestacións ou a manipulacións deste tipo comigo ou con alguna outra compañeira do grupo de goberno e demais. Xa nos teñen acostumados a facer un uso interesado de determinadas circunstancias e xa sabemos o seu bon facer en moitas ocasións. E teño que darlle a enhoraboa se o que pretendían era facer dano anímico ou se o que pretendían era facer un dano casual ou incluso un dano no entorno familiar. Se o que pretendían era eso, objetivo conseguido, poden estar satisfeitos. Pero se o que pretendían era que tirase a toalla ou que me revise ou que non seguise traballando por este povo, aí fallaron estrepitosamente. Que non che mata, faite máis forte. E vostedes, de novo, están conseguindo facernos fortes, porque hai que ter un certo guapo e hai que ter un certo tempo para aguantar algunhas cuestións que algúns temos aguantado. Sentería as eleccións nin en Madrid, nin en Barcelona, nin siquiera en Cantabria, pode estar tranquilo, señor Reguilla. En Noia, e presentámonos en Noia, e para traballar por a xente deste povo e por o povo de Noia. E imos seguir traballando por Noia. Intentar colocar a etiqueta de machista e vincularme á morte de mulleres é outra das máis moitas exageracións desmesuradas as que nos teñen acostumados. Non se preocupen que seguimos facendo o cambio. Xa somos conscientes de que estamos expostos a ese tipo de tratamento e seguiremos tendo unha capa protectora. Hoxe, incluso, poderíamos enmendar a proposta que vostedes presentaron e que, tendo en conta que quenes intentaron ganar a imaxe do povo foron os que fixeron este uso desas verbas e ese uso non intencionado. Non sei se poden ausentar porque xa se que na miña etapa anterior, o alcalde de Los Ángeles aprobou o primeiro cambio